Muller, veña, cantamos unha, que si temos que ter a familia... Cantamos unha, pero farme unha tortilla e chegar a casa. Bueno, veña. Bueno, vamos cantar entonces unha canción, ven, Bueno, cantamos unha canción. Cantamos unha Podemos canción. cantar unha así, xa que nos juntamos a familia unha da familia. Qual é a familia nosa que temos? Veña. Que familia? Muller, a nosa. Cal é? Muller, a da familia da Conexa. Ah, da Conexa, sí, Cantamos claro, cantar claro. esa. Claro, viña, somos familia de ti. Claro que Ah, somos. non me fijara, venga, vamos cantando. Bueno, Vamos cantar esta canción que seguro que conocedes todos, que tedes vos que poñer de pé para cantala con nós, porque vamos cantar esta canción que se chama As fillas da Conexa. fan caso e todo, fíjate. Ponte ali. Non se puxeron aí, Pero se pa de bonía. pé, bueno. Se poñen de pé non nos podemos poñer aí, que non se nos ve. Bueno, poñémonos aquí así medias de Poñémonos aquí. cuclillas, xa verás como aparecemos. Así. Así, xuntadevos máis. Xuntadevos a nós que fai frío. Xuntadevos a nós. Atentos, A ver. Sentaros aquí, sentaros. Sentarse así, sí subid. Así. Así, venga rápido, vamos. Así, rápido, Ala, rápido. cuidado. Vale, mirad para la televisión. Dale, neno. Ay, neno, canta con nós, neno. Sí, neno, canta con nós. Aí vai, Dale con eso. Bueno, aí vai. Cantade a todos con nós, xa sabedes, Aí. A ver, que aquí, que nadie me meta la mano ahí, que va a haber... Bueno, Vamos, dale. aí vai. Esta historia pasó en Ardebullo. Un día nació unha nena que se chamaba Nucha. E logo viñeron 12 máis. Tamén ten que ver que o cura tuvo por ali empuxando. Esta é a historia das fillas da Conexa. E vai, Canta tú y canta ella, que no somos as da Conexa. Canta tú y canta esa, que no somos as da Conexa. mucha Nucha, carmucha, pepucha, lucha, e margelucha. Terceira mucha manter, cando non había pra comer. Canta tú y canta esa, que no somos as da Conexa. Canta tú y canta esa, que no somos as da Conexa. Somos as fillas da Conexa, e todo o mundo nos ten invexa. Un día chegou o padre Nicanor e a mamá plantou unha flor. Canta tú y canta esa, que no somos as da Conexa. Canta tú y canta esa, que no somos as da Conexa. Ahora vos. Que no somos. Canta tú y canta esa, que no somos as da Conexa.